A aparición de dúas narcolanchas nos areais do Vilar Espiñeirido, en Ribeira, xerou unha grande expectación e dou pé a todo tipo de hipóteses sobre o acontecido antes do abandono das embarcacións. Se ven polas súas características, está claro que estas planeadoras son utilizadas para o transporte de droga, a investigación non puido determinar que se realizara unha descarga nas praias ribeirenses. A inspección ocular da zona revela que apenas había pegadas na area, malia que habitualmente nas descargas de alixo soen intervir moitas persoas. Tampouco había restos de redes e outros materiais para atar os fardos. Parece ser que estas lanchas, polo menos recentemente, non habían sido utilizadas para ningún tipo de transbordo, nin o que eso podía supoñer. Entonces, bueno, o que me sigue chamando a atención, verdad, que esta lacra pois siga tan presente con ese tipo de lanchas, e que espero que se dé cos responsables e intentar esclarecer estes feitos. A espera de que conclúa a investigación e se poidan efectivamente esclarecer as circunstancias que rodearon este suceso, o alcalde de Ribeira lamenta que novamente se sitúa a Costa Galega como punto de entrada de droga á península. E chama a atención é que todavía pois sigamos con este tráfico ilícito, non sabemos de que é, en todo caso, non? Porque habrá que deixar a investigación, pero a todo o mundo, cando xa lle denominamos narcolanchas, pois se nos vai a cabeza para o mesmo. Deixemos que os corpos de seguridade do Estado intenten aclaralo. Sí, por outra parte, pois sigue sorprendendo, verdad, que a estas alturas pois teñamos unha sociedade que se lucra do mal dos demais para ganar cartos, non?